Chámome Vitoria, teño 55 anos, empecé a militar no movimento feminista nos anos 80. Naquela época se estaban dando as batallas feministas máis fortes polo cambio de legislación. Viñamos dunha época posterior ao franquismo, no que as mulleres non tiñan apenas dereitos, e a partir dos anos 78 se empezaron a producir, en base a movilizacións, presións e loitas, os cambios legislativos en materias civiles e tamén no terreno da anticoncepción e dos dereitos sexuais e reproductivos. Os anticonceptivos estaban legalizados, pero a sexualidade seguía véndose como algo negativo ou orientado fundamentalmente á procreación. Os anticonceptivos permitían ás mulleres ter maior liberdade para poder escoller si ser nais ou non, pero seguían estando en función basicamente dos desexos masculinos. A loita polo dereito ao aborto se inicia fundamentalmente a finais dos anos 79 e 80 co xuízo a 11 mulleres de Basauri, o que permitiu poñer sobre o tapete o dereito ao aborto. Moitas mulleres antes o exercían, pero as agachadas incuberon a loita para reivindicar ese dereito. Na miña época dos anos 80, fundamentalmente as mulleres que se dirixían ao movimento feminista para pedir direccións de aborto eran derivadas a Londres e a Portugal fundamentalmente, porque en caso de que houbera complicacións, como podían ser infeccións, hemorraxias, etc., aínda que acudiran ao sistema sanitario, non podían ser xulgadas porque o feto se consideraba que había extraterritorialidade e, polo tanto, non podía ser penado. A maioría iban a Portugal, a Oia, cerca de Aveiro, e as que tiñan máis cartos a Londres. Esa batalla foi moi forte e, a pesar de que o PSOE chegou ao poder no ano 82, estuveron 3 anos sin legalizar a despenalización en 3 supostos. No ano 85 se produce a despenalización do aborto en caso de violación, problemas para o feto ou perigo para a saúde da nai, saúde física ou psíquica. Esa pequena despenalización supuxo que o aborto fora derivado fundamentalmente a clínicas privadas. Aquí en Galiza se abriu a primeira clínica en Coruña, donde se derivaban basicamente todos os abortos, dado que o suposto de malformación era acollido na Seguridade Social, pero o suposto de perigo para a saúde física ou psíquica da nai era moi difícil de demostrar e había moitas complicacións para poder facelo dentro da sanidade pública. Polo tanto, se acudía á clínica privada, onde o informe psicolóxico o facían na mesma clínica. Eso, fundamentalmente, tamén en función de que dentro da sanidade pública se fixo unha campaña moi forte por medio do Opus e de xente da sanidade en contra do dereito ao aborto na sanidade pública. Se fixeron obxectores, incluso xente que só tiña que transportar, celadores, enfermeiras ou enfermeiros, médicos, e esa batalla polo dereito ao aborto quedou bastante camuflada porque a maioría das mulleres acudían simplemente ás clínicas privadas sin que producira demasiado problema social. Soy Mariluz Maset Catalán, tengo 62 años y yo viví el franquismo y la transición. En la época del franquismo las mujeres estaban educadas solamente para ser madres y esposas, por lo cual los métodos anticonceptivos no existían, solo teníamos que dar hombres para la patria y mujeres para que críen más hijos para la producción. Entonces el franquismo y la Iglesia anuló completamente la libertad sexual y los métodos que podían controlar la natalidad. Solo en mi época
había un grupo de privilegiadas, se puede decir así, que éramos universitarias o clase media alta, que teníamos acceso clandestinamente a los anticonceptivos. Esos anticonceptivos, que eran las píldoras, no se prescribían como anticonceptivos, sino como otros, como para desarreglos de la regla, para el acné y todo eso. Era dificilísimo conseguirlos en las farmacias, igual que los preservativos. Los preservativos los chicos tenían que hacer un peregrinaje sobre las farmacias para ver cuál no te miraban con mala cara, ¿no? En esa época, las mujeres que tenían que abortar durante todo el franquismo lo hacían o clandestinamente o se iban a Londres. Clandestinamente, de hecho, murió una amiga mía. Lo hizo clandestino, no nos avisó y se murió de una hemorragia. Posteriormente a eso, a mí me fallaron las píldoras por desarreglos y me quedé embarazada y tuve que ir a Londres recogiendo bastante dinero entre todos y tal, y fui a Londres. Pero posteriormente, desde esa época, o sea, las mujeres o hacían eso, las que podían conseguir dinero, o si no, iban o tenían los hijos. Muchos de ellos iban a las casas de las casas cuna, que se llamaban, y daban los hijos o se los quitaban, como conocemos muchos otros casos, ¿no?, de madres solteras. Había mucho desarraigo, las mujeres que su familia era tradicional se tenían que ir a otras ciudades si querían tener el hijo, porque era una vergüenza tener un hijo de soltera y todo eso. Después, en la transición, se legalizaron los anticonceptivos en el 78, pero el aborto no hasta el 85. En esa época, aunque estaban los anticonceptivos, de hecho yo también me quedé embarazada con un DIU y tuve que ir a abortar, y estaba aquí, a Portugal. No podía ser aún aquí en España. Posteriormente, ya en los años 85, sí, hubo una lucha feminista muy grande y ya se legalizó, medio legalizó. Chámome Blanca, teño 26 anos e, aínda que nacín nun período de suposta democracia e liberdade, ata o ano 2010 non avanzamos no cambio dunha lei de dereitos reproductivos da muller, en concreto de interrupción do embarazo, dunha lei de supostos a unha lei de prazos. Aínda así, esta lei é un gran avance, pero un estancamento ata que cheguemos ao momento da liberdade de decisión total da muller sobre o seu dereito ao aborto. A maternidade vennos imposta dende unha moral religiosa que supón que o feito de ser mulleres implica ter que ser nais. Por outro lado, tamén o sistema nos impón esta cuestión da maternidade porque precisamente somos as incubadoras da man de obra futura. Por outro lado, dende a perspectiva moral, moitas veces falase do dereito á vida en contraposición ao aborto. Sin embargo, non se preocupan de que exista unha prevención para non ter que chegar a abortar, como é a educación sexual. E a educación sexual non interesa, ademais, porque supón o empoderamento das mulleres. E claro, dentro dunha sociedade heteropatriarcal, o que a muller se poda defender e decidir como, con quen quere vivir a súa vida, é unha cuestión que non interesa a calquera dos poderes fácticos que ordena as nosas vidas. Meu nome é Sara Iglesias e teño 22 anos. Vivo nun sistema que se considera democrático, nunha sociedade que supostamente debería estar xa evolucionada e avanzada acorde aos dereitos que temos as mulleres, que na miña opinión non creo que sexa así, xa que estes dereitos están moi pouco visibles no que é o día a día das mulleres,
como podemos falar da nova lei do aborto, que polo que eu tiña na miña cabeza o aborto era voluntario, e bueno, como a nova antiga lei de 2010 que aínda podías abortar, agora con esta nova lei que Gallardón está propoñendo, estamos volvendo os anos atrás, en plan a volta ao franquismo, onde as mulleres non teñen decisión do seu corpo, nin de se queren ser nais ou non. Esta visión conservadora nos releva as mulleres a un plano moi inferior, onde os nosos dereitos están caíndo despois de todos os anos que se loitou por isto. Penso que aínda así na sociedade está moi mal visto o tema do aborto, porque unha muller ten que ser só nai e non pode ser pois unha persona que poida facer calquera cousa coa súa vida, non só temos por que ser nais. Bueno, nos casos que coñezo eu de amigas que abortaron, tiveron a posibilidade de abortar aínda, pero pareceme que sufren unha presión por parte da sociedade, de moita xente que lles presionan porque tes que abortar, pero estás segura, en plan, unha presión por parte dos hospitais, como da xente, como da sociedade, que está aí e que aínda seguimos vivindo, e que non só é a lei, senón en plan é un cambio de mentalidade que creo que aínda nos queda moito por recorrer. A min me toca vivir agora nesta nova situación, me parece fundamental que sigamos loitando por os nosos dereitos, e que aínda queda moito camiño por recorrer. Bueno, pois o meu nome é Lola Ferreiro Díaz e o primeiro que quero decir é que o retroceso que supón o anteproxecto que está rulando de lei de Gallardón, de interrupción do embarazo, en principio non nos sitúa no ano 85, o retroceso exactamente é de 78 anos. En ese sentido, quero comentar que existiu un decreto da Generalitat de Cataluña do ano 36 sobre interrupción artificial do embarazo. Tratábase dunha lei de prazo semellante a que agora mesmo aínda está en vigor, pero tiña dúas peculiaridades que a facían moitísimo máis avanzada. Unha era que impedía a obxección de conciencia, emprazaba de feito os hospitais para que tuveran en 15 días todo listo para facer as intervencións, e por outro lado proscribía expresamente o exercicio privado desta práctica, penalizando ou establecendo que se penalizaría a quen o fixera con retirarlle a licencia para exercer as profesións sanitarias. Por tanto, isto convén que a xente o teña claro, porque estamos falando do ano 36. Por outro lado, inmediatamente despois de aprobarse ese decreto, a que entón era ministra de Sanidade no Estado, Federica Montseny, libertaria, empezou a preparar un proxecto de lei de características prácticamente iguais ao da Generalitat para presentalo no Parlamento da República. Non puido ser, porque en maio do 37 caeu o goberno de Largo Caballero enteiro e entón eso impediu que se levase a cabo, pero eso estaba perfectamente articulado xa naquela altura. Por outro lado, entendo que nós temos que falar do dereito ao aborto ou do dereito a interromper un embarazo como parte fundamental do noso dereito a decidir. Que pasaba naquela altura co dereito a decidir? Pois pasaba que por primeira vez no Estado español se habilitan programas de educación sexual para as crianzas, para as nenas e para os nenos, tras unificar os plans de estudios na escola. Certo é que non era a mesma educación sexual que agora mesmo temos establecida, porque se avanzou nese sentido no feminismo, pero está claro que o feito de informar, o feito de desmitificar, o feito de promover un tipo de información que as mulleres adultas as levara a discernir que usar métodos anticonceptivos non era só unha cuestión de prostitutas, que era o que se creía socialmente naquela altura, supón tamén un avance tremendo con respecto á situación anterior. Hai moitos máis avances con respecto aos dereitos das mulleres na República, que quizáis ahora mismo non son do caso, pero en calquera caso, educación sexual para decidir, anticonceptivos para non abortar e aborto libre para non morrer. Ese é o lema.
María.